Nasla Xamé, unha mezzosoprano palestino-galega ou galego-palestino, como vostedes queiran, afincada en Galicia. Ela traballa moito na música de moi diversas maneiras, como imos ver. É a terceira parte de Lobalú Trío, xunto con Héctor Lorenzo e Álvaro Vieito, é tamén integrante dun proxecto máis experimental chamado Safari Orquestra. Soa, tamén fai os seus pinitos, en fin, temos moito de que conversar con ela. Ola, Nasla, como estás? Ola, boa tarde. Bueno, discos, a lo menos vai haber un par deles este ano, ou esa é a previsión? Espero que sí, sí, bueno, a verdad que xa están aí casi saindo do forno, como se di. Es Palestina por parte de pai? Sí, meu pai naceu en Tulcarem, e miña nai é picheleira. Como afecta eso na túa música? Que hai de ti, de toda esa bagaxe cultural que tens? Porque tens tamén raíces por aí de Argentina, non? Sí, tamén os meus bisavós. Bueno, a verdad que a min sempre me influiu moito o clasicismo que eu teño, porque desde pequeniña escoitei un montón de música diversa, desde música árabe tradicional ata, bueno, o que traíamos por aí, o que tiñamos. E iso fixo que fora fácil para min aceptar estilos novos e poder compoñer algo con todo eso, con ese puzzle. Imos ir por partes dese puzzle, como ti dís, non? Por exemplo, se falamos de Lobalú Trío, aí hai un proxecto interesante, intenso, e ademais cun disco ás portas, non? Sí, un disco de moitas ganas xa, porque, bueno, empezamos Héctor e eu tocando, dende que nos coñecemos, tivemos moitísima conexión, entón fomos fraguando un poquinho toda este novo son que está construído entre o que ele estudou e o que eu tiña dentro, non? E saiu este disco que temos moitas ganas realmente de que saia para fora. Está para nada, non? Está para nada, xa está grabado, agora estamos en parte de mezcla. Que ben, xa nos avisarás cando saia tamén. Vai a ver se irá, vas a... Porque o directo chamate. Sí, a nos o directo foi como realmente construímos todo isto, non? E sí que, vamos, moverémolo por todos os sitios onde poidamos, por aquí e por fora. E non ten nada que ver con outro dos teus proxectos, con Safari Orquestra? Para nada, nada. Unha das cousas tamén que me influiu esa bagaxe árabe, así, pois é en facer cousas diversas. Safari Orquestra é un proxecto electrónico totalmente distinto. Claro, hai DJ, hai baixista. Baixista, DJ, vamos, un saxofonista, e eu que fago tamén coros, as líneas melódicas. Despois está Emilio, que é o que rapea un pouco así, fala, ten un estilo, se non sei. Aquel. E aí tamén hai un disco en proxecto para dentro. Sí, ese está ainda un poquinho máis avanzado. Estamos gravando os dous en No Abrigueiro, con Arturo Vaquero. E nada, ese xa está a puntiño. Tens intención de que se solapen ou non? Ou deixar andar as cousas? Nada, eu sigo o que vai vindo. E todo iso máis o teu propio disco, que tamén anda por aí porque estás compoñendo para ti. E iso como vai ser? Despois de ver estes dous proxectos tan distintos, como queres que sexa o teu en solitario? Eso ainda estou dando forma, non? Veño de chupar moito jazz e de estar moito metida nese estilo tamén na bossa nova, agora con este estilo un pouco máis folk, este rollo máis experimental, e agora quería romper un poquinho con todo e acercarme un poquinho ao rock, que a verdade que é un estilo que a mí me gusta moito, que escoito moito, e facer algo máis íntimo, que saia máis de min soa, non? E a ver se este ano podo darlle así toda forma. Iso que se pregunta ás veces das influencias, en ti está máis difusa que en calquera outro, non? Tens moitas e moi diversas. A veces digo... Ti sabes que influencias tens? Non teño claro, a veces que parece que moito de moitas partes, non? E non parece que vexas nada claro, ves outros músicos que teñen clarísimo estilo, non? Entón se sumerxen aí ata o final, non? Eu, a verdade é que non podo escapar ese eclecticismo desde que era pequeniña, entón, bueno, pois, que veño que queira. E destes dos proxectos dos que falamos, vai haber directo, decías, vai haber discos, vas poder compaxinar todo, Nasla? Espero que sí, malo será, home, os músicos temos ese... Vamos, esa sorte pode ser de compaxinar varias cousas á vez, de ser capaces de separarse cerebralmente, non? O sea, que tens todo na cociña e temos un ano 2010 moi intenso e moi importante. Espero que veña vos. A parte da tarta de piña que me dixeron que faz, que tamén na cociña. Bueno, pois xa probaremos. Nasla, moita sorte, é verdade que é un placer, non? Atopar xente que está metida na música tanto que xa aborda todo o tema experimental en solitario. Moita sorte, que teñas un gran ano. Moitas gracias a vos. E nos de Nasla pasamos a algo moi diferente. Iván Ferreiro xa o coñecen, é un ex pirata, ademais...